veía o ambiente, a xente que hai aquí, e outras que se me ocurriron cando escoitei o que puden escoitar das que falaron aquí. Bueno, primeiro, benvidas e benvidos os dous que ves aí no fondo, facendo un pouco de cuota, pero aquí hai, sobre todo, estades moitísimas mulleres do Partido Popular, aquí hai moitísimo talento, vaise notar esta mañán, porque aquí hai moita xente que manda moito, que ten moitas responsabilidades e que encontrastes un hueco para un acto que creo que é importante. E, polo tanto, eu agradezo moitísimo, en nome do Partido Popular de Galicia, que encontrarades ese pequeno oco. As que estades en activo, e algunhas que non, que traballastes moitísimo durante o tempo que vos tocaron responsabilidades, me alegro especialmente de que estades aquí. Primeiro, porque creo que un acto de xustiza recoñeceros e non esquecer nunca todo o que fixestes. E segundo, tamén porque un síntoma, un sinal de que, o que decimos sempre, que somos unha familia unida, e que podes estar un día, outro non te toca estar, outro tens que estar, pero noutras responsabilidades, pero ao final somos todas e todos parte dun proxecto, e creo que é moi importante que estedes aquí. Eu o primeiro que quero decir é que se este partido é grande é porque hai moitas mulleres que o facedes grande, e é bo que se saiba, porque estes que dan leccións, que pontifican, que sempre nos din o que temos que facer, que sempre son os campeóns ou as campeonas de todo, parece que teñen a exclusividade de todo o que ten que ser. E nós, con toda a normalidade do mundo, pois de vez en cuando aproveitamos para demostrar que non é así, que non somos o mesmo que Galicia, plural e normal. Ser plural e normal implica que hai homes que teñen que decidir en cargos públicos, pero tamén hai moitísimas mulleres. Pero hoxe, sendo o día que, ou a víspora dos días que van a vir, eu quero decir que estou moi orgulloso e moi rodeado de mulleres na miña vida persoal, na miña familia, para empezar, o máis importante sempre, que non é que me digan o que teño que facer, pero me aconsellan bastante. E hasta ahora ben. Estou moi rodeado de mulleres no partido, coa miña secretaria xeral, que representa a tantas mulleres con principios enérxicas e que non teñen ningún tipo de complexo para defender o que hai que defender, e creo que así sodes moitísimas. E tamén no goberno, nos seus diferentes niveis, eu estou moi orgulloso das miñas conselleiras, algunhas das cales tuven que decirlle que deixaran de ser alcaldesas para dedicarse a algo, iba a decir, supoño máis complicado non, supoño que máis sinxelo, ou non o sei, pero o fixeron. Outras podían ser alcaldesas se non estiveran na Xunta, pero alcaldesas, directoras xerais, bueno, todos os niveis que hai na Xunta de Galicia, a mí me axudan moitísimo, son imprescindibles, e todo eso forma o conxunto que fai que as cousas funcionen. Por lo tanto, estar hoxe aquí, recordarlo durante un tempo, creo que está moi ben. E estar hoxe en Ribeira, donde, efectivamente, fixemos unha aposta. Decía a alcaldesa de Viveiro que ela foi capaz de convencer, onde está Mariña? Aí, a uns que eran do bloque, para que apoyaran. Do bloque do todo non serían. Supoño, porque senón eu moito me temo, polo menos falando dos grandes niveis, seguro non, hai xente moi razoable tamén, pero o que vemos todos os días é que hai o que hai, e polo tanto eu celebro moitísimo que ti foras capaz de convencer a xente que en principio non pensan como nós, pero que son prácticos, como son as mulleres galegas, de que as cousas son diferentes. E aquí outro exemplo, perfecto. En Ribeira eu estaba seguro de que Marioli iba a ser unha grandísima alcaldesa. Solo necesitaba unha oportunidade. E en tan pouco tempo o está demostrando. E, polo tanto, para todas as mulleres que levan tantísimos anos demostrando, e ainda están, as que estivestes moitos anos e agora xa estades
ou noutros postos ou dedicándovos a outras cousas. E, sobre todo, para as que teñen que vir, porque eu xa anuncio que sería un enorme éxito e un magnífico síntoma de como funcionamos, do que confiamos e do que vamos a conseguir, que sendo o partido con máis alcaldesas de toda Galicia, o partido con máis alcaldesas que ademais teñen máis maiorías absolutas, o ano que ven, o partido estaría moito mellor se tivera máis candidatas e despois das eleccións máis alcaldesas. E, por lo tanto, vamos a traballar para todo iso. E isto é o gran mensaxe que eu quero deixar. E simplemente, de verdade, darvos as gracias e poñer en valor o que temos. Insisto, ahora vai chegar o 8 de marzo. E como decía ao principio, todos estes e estas que se creen en posesión da verdade absoluta, que nos dan leccións todo o día sobre o que temos que facer, e o único que hai que facer é o que eles fan, e para eles é o único que está ben, e o que facemos demais está mal, vamos a demostrar que nos entendemos moito mellor de que vai todo isto, entendemos moito mellor a Galicia. E entender a Galicia é traballar. E traballar ás veces en postos que teñen moita visibilidade e ás veces en moito menos. Esas centos de concelleiras que temos, que acompañan, vos acompañan a moitas de vos nas listas, vos acompañaron, tantísimas mulleres que están traballando na Xunta, nas diputacións, parlamentarias, no Parlamento Autonómico, no Congreso e no Senado, que estades hoxe aquí. Iso é o que hai que facer. Traballar co exemplo. E se nos queren falar de quen foi precursor, nos tiñamos a moitísimas alcaldesas, moitas das cales os estades aquí, e insisto, agradezo moitísimo, que cando era todo moito máis difícil xa estaba de salí, e conseguindo apoios masivos. E, por lo tanto, iso imos a recordalo tamén. E isto non vai contra ninguén, se que falar de igualdade, falar de que cada un ten que obter o que corresponde ao seu mérito, o seu esforzo, isto que algúns o negan directamente e outros parece que acaban de descubrir, nos levamos facendo hai moitísimo tempo. E é certo que non somos un partido de cuotas, pero tamén é certo que pouco a pouco, se miramos atrás o que había e o que hai agora, ao final hai moitísimas mulleres que merecíades destacar moitísimo máis, ter moitísimos postos, e agora vamos conseguindo. Eu creo que isto é unha tarefa inacabada, pero é simplemente algo que se consigue traballando e facendo as cousas ben e pedindo a xente a confianza, se a merece xa dan. Eu de verdade que estou moi orgulloso de que se sabes cada vez máis. E son consciente de que todavía hai que mellorar moitísimo. E este partido que tuvo leyes pioneiras no seu momento en toda España, que saliron desde aquí, e dende hai moito tempo, desde os gobernos de Manuel Fraga, os que sempre que están todos eses obsesionados con Manuel Fraga, tiñan que ver o que foi capaz de facer no seu momento con leyes que impulsaron a igualdade de oportunidades, que impulsaron a visibilidade das mulleres cando era moito máis complicado incluso que agora. E todo o que seguimos facendo, e as medidas que favorecen a conciliación, que favorecen a presencia de mulleres onde todavía hai moito desequilibrio, porque iso tamén hai que recoñecelo, creo que ese é o noso camiño. Sin pensar que isto consiste en enfrentarse con nadie, sin pensar que isto consiste en botarlle a cara aos demais, o vos que son algunos e os malos que son outros. Non, isto vai do día a día. E iso é o que a xente cree e iso é o que nos practicamos. E, por lo tanto, todos estes que teñen, cando se vayan, o que quedará, é como favoreceron a delincuentes sexuais que estaban na cárcel e saliron, como non foron capaces de protexer as mulleres, tendo cartos pero non sabían facelo, como eses que tantas leccións nos deron, agora teñen casos de querellas, casos de acosos e miran para outro lado, non só o Partido Socialista, sino o Bloque, que tantas leccións dá e tantas cousas ten por demostrar, nós imos a seguir con toda a tranquilidade do mundo. Dicindo que este é un camiño longo, dicindo que o movimento se demostra, pois eso, movéndose e andando. E nos levamos moitísimo tempo camiñando, moitísimo tempo conseguindo cousas, e cando alguén quera mirar que fixestes, que vos mire a todas vos, que nos facedes sentirnos moi orgullosos, que conseguides moitas cousas e conseguistes cando parecía imposible,
cando ninguén tiña a confianza suficiente, este partido confiou. E, polo tanto, está ben recordalo de vez en cando e está ben non esquecerse de que queda moitísimo por facer. Insisto que temos, sen ninguna dúbida, que dirían outros partidos se tiveran o número de alcaldesas, o número de candidatas, o número de apoios de confianza que temos nós. A min non me parece dabondo. Creo que hai que conseguir moitísimo máis e creo que a sociedade galega, con normalidade, e indo cos tempos, cada vez entende máis que a igualdade é unha base fundamental. E se non temos eso, non temos casi nada. E como non somos o partido que máis se parece a Galicia, e Galicia a calidade tamén é isto, ser como é a xente, e darlle oportunidades a quen as merece, creo que nos estamos facendo ben. Por lo tanto, eu quería rematar agradecéndolle a outra ribeirán de Castiñeira, a Fabiola, que impulse todo isto dende a Xunta de Galicia. E, por suposto, a María Quintiana tamén, agradecelle moitísimo o seu traballo. Isto non é sinxelo, non ten ás veces a visibilidade de outras cousas que se ven máis rapidamente. Pero isto é o fundamental, E se non somos unha sociedade que cree na igualdade e a práctica, seremos unha sociedade incompleta. E probablemente porque nós creemos todo isto, fora de proclamas, fora de enfrentamentos, fora de consignas, por eso a xente cree en nós. Por lo tanto, moitísimas gracias. Sodes un enorme orgullo e para presumir, eu só deixo un encargo. A todas as que, ahora que veñan as eleccións municipais, a todas as que sodes alcaldesas, eu vos pido que sigades de alcaldesas dentro dun ano. Creo que non vai haber ninguna dúbida. O 87% da alcaldesa de Boborás está aí para que o queira superar. Ela presumiu moito, non me extraña. A mí me encantaría que chegara alguén e dirá, pois, te pasei. Contade con todo o apoio do mundo. Eu, cada vez que recibo algunha de vos, cando vides a despachar para asuntos do vosso concello, sempre aprendo moitísimo. Por lo tanto, a veces non somos capaces de expresalo como merecedes, que contades con toda a nosa admiración, o noso apoio, e se lle vai ben as alcaldesas e as mulleres que se dedican á política no PP, a Galicia lle vai ir ben seguro. Por lo tanto, feliz 8M e a seguir traballando.